Uso dato, señora consellera. 2009-2012 foron 22,4% máis os galegos que recibiron o estranxeiro por baixa no padrón. Pero ademais, vostedes saben unha cuestión, que ese dato incluso é moi grande, porque moitos dos que se marchan o estranxeiro non se desempadronan dos seus concellos. E máis, moitos deles ni siquiera se dan de alta nos consulados dos países de destino. Pero a verdade é que eu empecé a estar farto de que cada vez que lle dimos algo digan que hubo outro goberno que o fixo peor. Evidentemente, e Franco fixo moito peor. E iso significa que vostedes van a repetir as políticas de Franco. En algúns casos queda claro que sí. Nós non queremos que vostedes nos responda como a consellera do bipartito. Vostede é a consellera do Partido Popular, que era gobernando este país 30 anos. E como consellera debía decir que ten pensado facer. Queda claro que nada de nada. Pero é verdadeiramente lamentable que vostede plantexe que non existe ningún tipo de estadística que vincule o emprego coa emigración. Eso é evidente. A xente que morre no estreito e que en moitos casos é matada pola Forza de Seguridade do Consello dos Países da Unión Europea debe vir aquí de paseo, non va a buscar unha vida mellor. Os meus amigos que tamén están na emigración, que non tiñan salario, que non tiñan ese trago, marcharon a Escocia e a Gran Bretaña de paseo, a sair de marcha, a ver se cambiaban de mozo ou de moza. É unha vergonza que vostede diga esas cousas aquí con esta tranquilidade. Como pode plantexar unha consellera de emprego que a xente se marcha deste país por vicio? Porque resulta que iso non ten nada que ver con atopar de emprego. Mire, xa non son os momentos en que a xente marcha para estudiar idiomas, para mirar a súa formación, non, a xente marcha porque non ten vivenda, porque ten fame, porque non ten emprego. E o peor que pode facer unha consellera que ten que solucionar un problema é negar o problema. Cando un nega problema, está condenado a que o problema siga crecendo. E dentro de pouco, vostede será a primeira consellera que terá máis desempregados que empregados neste país, porque a súa política é de destrucción de emprego. Pero a vostedes lhes interesa a migración, porque a migración lhes solventa os datos do paro.